Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Vladimir Díaz Romai é un rapaz novo que da man da nosa compañeira Marila se achega a nós coa súa poesía chea de frescura, aportando esa savia nova que nos reconforta e permítenos acariciar un fermoso futuro de continuidade no respeto á nosa lingua. Hoxe, no número 21 da nosa revista Nós, a xente do redor, terei o prazer de poñer voz a esta nova promesa, lendo o seu poema O meu soño. Vladimir dedícalle esta poesía ao meu soño a súa tía que nos deixou. No tear do tempo, fíos de luz e sombra tecen a vida efémera, que ao seu paso amosa un instante fugaz, suspiro da alma, na inmensidade do meu ser atopa a súa calma. Pombas ao voo, un 11 de marzo, plumas que caen, lembranzas que quedan ata o meu espertar. Moitísimas gracias, querido Vladimir.